Benvidas e benvidos a unha conversa máis Orgullo Galego. Xa levamos máis de 110 conversas e hoxe temos outra, a primeira desta semana, a segunda en menos de 10 días, que, por certo, podedes ver na nosa canle de YouTube, no iVoox e no Spotify. Tedes aí a conversa que tivemos con David Evande sobre o patrimonio e a historia da Serra do Xurés. E hoxe, como sabedes, vamos falar dun tema pois do que tiña bastante ganas de tratar nestas conversas de Orgullo Galego, que é a historia do Couto Mixto. Bueno, vexo que estades entrando, entón, comentar xa moi rapidamente que esta conversa mañá quedará subida nas nosas plataformas, por se non podedes estar durante toda a conversa que vamos ter agora nos vindeiros 60 minutos. E, como digo, hoxe connosco temos a Serxio María, con quen vamos a falar de historia do Couto Mixto, e que vou a presentar moi rapidamente. Serxio María naceu en Ourense no ano 1996, é politólogo e historiador galego con raíces no Couto Mixto, no Concello de Calvos e Randín. Os seus traballos de investigación céntranse no eido da historia política e a historia do pensamento. Como historiador ten abordado o pensamento de Vicente Risco e de Ramón Piñeiro, así como a historia política de Galicia, os nacionalismos peninsulares en perspectiva comparada á fronteira galego-portuguesa e tamén os estudos aos sistemas de partidos español e galego, así como os distintos procesos políticos que ocorren en todo o mundo, especialmente en Galicia e en Europa. Actualmente é voceiro da Iniciativa polo Couto Mixto e colabora recurrentemente con numerosos medios dixitais como columnista, é o autor do prólogo da teoría do nacionalismo galego de Vicente Risco e, como digo, hoxe vamos a falar un pouco, pois, sobre todo o que hai arredor do Couto Mixto. Xa antes de darlle paso, dicir tamén que a xente que está entrando, se queredes deixar algunha pregunta no chat, podedes facela, algunha cuestión, algunha dúbida que xurda, etcétera, e irei metendo, pois, entre pregunta e pregunta. Entón, vamos a darlle paso xa. Moi boas. Hola, boa noite. Como estamos? Boa noite, moi ben, moi ben. Nada, darche a benvida a estas conversas de Orgullo Galego e nada, un pouco que che comentaba antes na proba, tamén agradecer que esteas hoxe por aquí porque é un tema que tiña ganas xa de tratar e que sei que ti levas tratando tempo, se che teño lido e escoitado outras veces, aínda que, se ben é certo agora, se non me equivoco, estás aí coa presentación de outro libro, non? Non, efectivamente, estou presentando o último libro que veño de editar con Galaxia, que é a miña primeira obra de autoría completa sobre o pensamento político de Ramón Piñeiro, un pouco na liña das miñas investigacións no eido da historia do pensamento político, a historia das personalidades, e, por certo, convido os ouvintes que queiran achegarse este mércores ás 7 en Santiago de Compostela na librería Cronopios, que farei a presentación en compañía do meu tutor, Xosé Manuel Núñez Seixas. Pois nada, convidar a todo o mundo a participar, seguro que haberá oco para falar tamén deste tema noutro momento e tamén de Vicente Risco, que, bueno, sí que é certo que para facer unha conversa sobre Vicente Risco quizáis necesitaríamos máis dunha hora porque o que hai arredor dele é moitísimo. É un pensador moi completo e moi complexo. Creo que tendemos todos, alén da nosa ideoloxía, a analizar solo a coda da personalidade de Vicente Risco, do seu pensamento, pero sen lugar a dúbidas, daría para moitas conversas, para moitas visións e tamén para analizalo dende unha maneira moi poliédrica, como pensador político, como intelectual, como etnógrafo, como sociólogo, unha figura que non deberíamos de deixar de lado e deberíamos de seguir estudando críticamente, pero seguir estudando. Eu, de feito, aínda que o coñezo en distintas facetas, non? Lin del en moitísimos aspectos, nos últimos tempos estou lendo máis xa na cuestión etnográfica e el nesa cuestión é fundamental para entender a nosa cultura, as tradicións e todo o que había na súa época, non? Dende logo que sí, de feito o tema que nos trae hoxe, que nos reúne, alén de ser a miña terra, non? De ser un obxecto evidentemente de interese para moita xente, foi no seu momento para Vicente Risco. Vicente Risco é o primeiro intelectual contemporáneo que nos fala do Couto Mixto, é dicir, o primeiro intelectual do século XX que na Enciclopedia Xeográfica Estadística de Carreras Candí, No tomo no que se trata, digamos, a descripción xeográfica, etnográfica, cultural e histórica da provincia de Ourense, lle adica pois varios párrafos a analizar a historia do Couto Mixto e da súa particularidade. Por lo tanto, casi nada se lle escapa a Vicente Risco. É un intelectual integral no sentido máis pleno, e non só é o teórico do nacionalismo galego, cuxa idea de nación pervive en certa medida no discurso do nacionalismo contemporáneo, é que estamos ante un pensador que practicamente na súa época tocou todos os eidos das humanidades e das ciencias sociais. Por eso sigue sendo, como galegos e como galegas, interesante aproximarnos ao que el deixou escrito, sexa para estar de acordo ou en desacordo no eido da política, pero con interese e con ollos limpos, como digo eu sempre. Totalmente de acordo, e como decía antes, algún momento tocaremos tamén nestas conversas a figura de Vicente Risco, pero hoxe vamos a falar, como decía antes, sobre a historia do Couto Mixto, que é unha historia, bueno, fascinante, e ese espazo que representaba o Couto Mixto ten moitísimo tamén que ofrecer, falaremos diso, non? Entón, antes de nada, antes de, digamos, entrar en materia, non? Eu quería preguntarche moi rapidamente como xordeu ese interese, non, polo Couto Mixto. Pois xorde dunha maneira por certo, moi unha cousiña, vouche interromper, porque eu puxen de feito no cartel mixto, non? Que ti reivindicas que é mixto e non mixto, non? Efectivamente, eu reivindico a forma histórica, tradicional, e, por certo, a forma como se escribía en portugués, pero tamén como a escriben os, digamos, estadísticos e os xeógrafos españois cando se refiren a el. Como coto mixto tamén se refire Madoz no seu diccionario enciclopédico perdón, xeográfico estadístico, tamén con S. Foi a forma oficial toponímica até que se decidiu mudar xa estando en vixencia a autonomía, en consonancia coas normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego. No obstante, penso que pola particularidade histórica que ten o enclave, sería convinte tratarmos de preservar a forma que foi histórica e por eso eu emprego a forma na que aparece referido en todos os mapas e referencias históricas con ese, non? Couto mixto, como se pronuncia tamén. Pois un pouco eso que che preguntaba para aproximarnos, non? Como comezou, digamos, o teu interese polo couto mixto? Pois dunha maneira completamente natural para un neno que é neto de aquelas terras. Digo neto porque meus pais xa son fillos da cidade, como digo eu, xa viviron na cidade, estuveron menos en contacto directo, incluso ca min cos meus bisavós, non? E cos meus avós. E o couto mixto nace como interés dun neno, igual que os nenos teñen interés por as historias fascinantes, o couto mixto é unha delas, e cando eu escoitaba a miña bisavoa, especialmente tamén a meu bisavó, contar historias, lendas e mitos sobre a nosa terra, sobre conflitos e batallas e pelexas entre portugueses e casteláns, pois aí xurdiu o interese daquel rapaz por o couto mixto. Cando fun avanzando nos meus estudos, nunca deixei de perder o interese, tanto no ámbito xurídico como histórico e político e politolóxico. Sempre intentei ver dende as ciencias sociais que podíamos coñecer da que é a miña terra. Pero bueno, tamén o inserto no interese xeral que teño por todo o que me rodea, que é algo casi incontrolable, no sentido de que aqueles que nos gusta estamos enamorados do noso país, pois casi que cando viaxamos a un sitio a min pásame, non? Cando estou nun concello, que sei, estou na Laracha, ou estou en Baiona, ou estou en Foz, ou estou en Fisterra, preciso saber a historia do lugar, ou polo menos quen mandaba alí, ou quen determinou o nome do lugar, ou como se vivía e de que se vivía no lugar. Polo tanto, na miña terra eso multiplicámolo por mil, non? Pero por aí vén o interés, dunha maneira moi vital de vivir, de estar en contacto e de facerse preguntas e tamén de que moita xente que sabe moito desto che fora dando respostas, non? Comentaba na túa presentación que ti es voceiro da iniciativa polo Couto Mixto, entón preguntarche tamén pois un pouco que é esta iniciativa, non? Un pouco pois o que estades a facer. A ver, a iniciativa polo Couto Mixto o que pretendía, eu sempre observei, non, que por o Couto Mixto sempre hubo un interés intelectual por parte, de, digamos, das codas máis elevadas da academia, non? De coñecelo, de saber máis, de afondar no seu coñecemento, incluso un interés. vamos a decir, moi dirixido a determinados sectores do mundo cultural que lle interesan estas cousas, vinculadas á fronteira, ao encontro lingüístico entre a Galiza e Portugal, a historia en común entre os dous países, pero eu botaba en falta un espazo nas redes sociais e un espazo no ámbito comunicativo e divulgativo que achegara a realidade histórica do que foi o Couto Mixto á xente do común, á sociedade que se pregunta, pois que foi o Couto Mixto? Como se vivía alí? En que se basaba a convivencia desas xentes que se sentían galegas e portuguesas, que podían escoller a que rei servir, que vivían sin fronteira? Pois eu creo que esta é unha idea hoxe en día que nos estamos a debater o papel de Galiza en Europa, o papel de Galiza no mundo, pois creo que plantexarse a idea dun encontro entre Galiza e o norte de Portugal pois é unha idea moi atractiva. E como non é algo novo, porque no pasado xa houbo e xa existiu en toda a raia seca, e moi especialmente no Couto Mixto, esta idea forza, pois o que vén a ser a iniciativa do Couto Mixto é un proxecto de divulgación nos novos medios que nos dá a tecnoloxía do que foi o Couto Mixto, pero tamén un espazo reivindicativo dese necesario encontro entre a Galiza e o norte de Portugal no futuro político e económico destas dúas sociedades que constituen unha unidade cultural evidente. E xa para entrar a fondo, non? Imagínate, pois para unha persoa que nos está a ver, que está a escoitar, non, que non sabe o que é o Couto Mixto, non ten nin idea, nunca escoitou falar diso, pois é un pouco que é o Couto Mixto e que territorios abrangue, non? Pois o couto mixto é, como ben indica o nome, un couto. Un couto é unha forma de organización do territorio que tuvo grande suceso en Galicia, en Europa en xeral, durante a Idade Media, e que, digamos, perviviu en grande medida durante a Idade Moderna en algúns lugares, e incluso á hora de referirse ao terreo, inda que non seguiran existindo eses coutos como xurisdiccións territoriais, sí que nos seguimos referindo, por exemplo, no caso de Ourense, seguramente alguén de Ourense, a miña prezada cidade, nos estará a seguir a escoitar. Hai un barrio que se chama O Couto. A orixe ten unha orixe similar, non? É unha forma de xurisdicción que permitía aos señoríos medievais organizar o terreo. O couto mixto é un deses claros exemplos. É dicir, os monarcas e os señores da terra, os príncipes naturais, que dirían os contemporáneos a esa época da Idade Media, necesitaban organizar o terreno. Unha das formas de organizar o territorio eran os coutos. Os coutos tiñan a súa propia xurisdicción, tiñan a súa vida interior, tiñan o seu autogoberno, tiñan os seus meiriños, os seus alcaldes, os seus pedáneos, os seus xuíces civiles e gubernativos, os seus alfoces, é dicir, unha serie de autoridades que permitían regular a vida nun escenario no que o Estado non existía. Pois o Couto Mixto é un deses territorios composto por tres aldeas, no pasado unha soa parroquia, posteriormente, unha vez integrado xa en España o Couto Mixto, pasaron a ser dúas, non? Meaus, integrado na parroquia de San Lourenzo de Tosende, e Santiago de Rubiás, integrado na parroquia de Santiago de Rubiás dos Mixtos, non? Polo tanto, a día de hoxe son tres pequenas aldeas na raia galego-portuguesa con aproximadamente 30 habitantes cada unha delas, pero que no pasado pois tuveron unha economía e unha vida política propia e un autogoberno tan amplo que para que o público nos comprenda poderíamos estar falando dunha república ou dun principado, dun pequeno principado homólogo alí que está en o Andorra ou o Val d'Arán, etcétera, etcétera. Ou a Mónaco, por exemplo, non? Para que a xente teña referentes coas diferenzas, non? E explicaremos logo históricamente como se chega a esa situación por parte dun couto, non? Precisamente de eso quería preguntarche agora, non? Un pouco, pois, cales son as orixes do couto mixto, tanto, digamos, máis carácter científico, quero dicir, o que se saiba, pois, por documentación, etcétera, non? Como tamén con lendas asociadas, digamos. Logo falaremos un pouco, pois, a situación da época cando naceu, non? Pero eso, un poquiño, pois, cando naceu. Bueno, nesto hai debate. Primeiro vamos, si vos parece, vamos a ver un pouco o que nos dicen os historiadores e os científicos sociais sobre como aparece o couto mixto, e logo vemos un pouco como se explicou o pobo a sí mesmo, é dicir, a xente daqueles lugares como se explicaba a sí mesmo a particularidade do couto mixto. Os historiadores teñen, hai, podémolos dividir, simplificando moito, dous grandes bloques teóricos ou dúas teorías para explicar a orixe do couto mixto. Hai aqueles, sobre todo na Academia Portuguesa, que cren que o couto mixto xorde por un foral asociado ao castelo da Picoña, que aproximadamente nos séculos XI e XII o rei portugués lle outorga a unha fortaleza próxima a Randín e a Tourén, pronunciado á galega Turei, logo falaremos tamén da aldea de Turei, non? E ese foral dá unha serie de privilexios a un territorio en zona fronteiriza, por tanto zona natural de conflictos, aos labregos que foran vivir a ese territorio. Porque a pregunta do ouvinte será por que os monarcas nesa altura teñen interese en que a poboación se vaia a vivir a estas zonas perigosas? Por unha razón moi sinxela. Nas fortalezas que eran defensivas vivían hostes militares, é dicir, había soldados. Manter a soldadesca conlevaba a necesaria produción de alimentos, de cereais, de carne, e a maneira de garantizar esa cadena de suministros era facilitar que os labregos se desplazaran a lugares próximos aos castelos. A fortaleza da Picoña, que foi recentemente excavada e estudada por un equipo arqueolóxico, tuvo unha importancia transcendental na delimitación da fronteira entre a Galiza e Portugal nesa franxa de terreo. E o couto mixto, para algúns historiadores como Gonçalves da Costa, que é o, podemos dicir, o historiador marco das terras do Barroso e de Montalegre, non? O, podemos dicir, o notario maior da historia desa comarca, pois o couto mixto vai asociada a súa orixe a esta fortaleza da Picoña e ao foral que o monarca portugués lle outorga. Estaríamos falando da Idade Media, do século XI, XII, na cal aparecen tres aldeas próximas a un castelo que se aproveitan desos privilexios, sábenos defender por diversas conxecturas históricas e mantéñense independentes até o século XIX. Nesta liña apuntarán outros historiadores portugueses. Por outro lado, hai a teoría que sostén a Academia noutros lugares, nomeadamente no Reino Unido, Herzog, que é o historiador que sostén esta segunda teoría, que o couto mixto existiría como couto previamente, pero que ganaría a súa independencia, utilizando o concepto dunha maneira un tanto antihistórica, non? Gañaría a súa independencia no século XVI, no contexto dunha serie de sucesos conflituosos entre 1517 e 1540. Unha serie de sucesos conflituosos que veñen motivados por un confronto entre o alcalde da Picoña, é dicir, o representante do duque de Braganza no castelo da Picoña e o xuiz maior de Montalegre, que os nomes son Antonio de Araúxo e Lanzarote da Costa, contra o Meiriño do Val do Salas, que sería o representante dos condes de Monterrei no Valle do Salas, é dicir, do lado galego, e este Meiriño é, si mal non me esquezo, pois ahora non me lembro do nome, pero bueno, o Meiriño do lado galego tiña unha serie de confrontos cos señores feudais portugueses e estes veciños destas contornas víronse envoltos nese serie de sucesos conflituosos. Estos conflictos levaron á destrución da aldea de Pena. Ao parecer interviron tamén veciños como mercenarios ao servicio dos señores dun lado e doutro. Resultou tamén na morte de ganado, a perda de vidas humanas, etcétera, etcétera. Isto está todo documentado na Torre do Tombo, no Arquivo Nacional da Torre do Tombo en Portugal, e isto conlevou unha intervención directa dos monarcas portugueses, que determinaron que de aí a ese momento os alcaldes portugueses e os meiriños galegos deixarían de ter xurisdicción sobre as tres aldeas. Esta é a teoría, como vos digo, do historiador británico Tamar Herzog, que sostén que o couto mixto gaña a súa independencia a base dos excesos das autoridades dun lugar e outro, e son os propios monarcas os que intervirían para defender a súa autonomía política. De aí a construción da etiqueta couto mixto ou coto mixto de ambas coronas, de Castilla e Portugal, non? Son dous bloques teóricos, así moi simplificado, non? Son dúas teorías ou dous bloques de información á hora de explicar a orixe do couto mixto. Ambas as dúas non teñen por que ser contraditorias. O certo é que a forma couto mixto xa aparece documentada dende o século XIII, en 1258, non? O rei Afonso III ordena Que se documente toda a fronteira e todas as fortalezas coas que conta a corona portuguesa, e aí xa aparece referido o couto mixto, ou sexa, nesa altura xa existe un couto que aínda por riba vén definido polas autoridades portuguesas como mixto, mixto ou místigo, dependendo do documento, é dicir, onde conviven galegos e portugueses, ou vasalos do monarca galego, é dicir, o rei de Castilla, que era o monarca galego, e o monarca portugués. Polo tanto, a orixe do couto mixto é moi remota, non sabemos si todos os seus dereitos foron sempre iguais, sí que sabemos que non sempre tuvo un só xuiz, hubo momentos históricos nos que existían dous xuíces, etcétera, etcétera. Hai unha serie de información que vai aparecendo, os historiadores van peneirando, e nós dende aquí seguimos con moito interese os que non somos historiadores da etapa medieval e moderna, somos da etapa contemporánea e do pensamento político, seguímolo con interés e intentamos aproximalo e divulgalo, que é o que fai a iniciativa polo Couto Mixto. Hai unha pregunta que estou vendo aquí polo outro ordenador que deixan polo Instagram, que entendo que, bueno, que é dunha persoa que non ten perfil no Twitch, e pregunta, di que se non entende mal, que o Couto Mixto nace cando aínda o Reino de Galiza non está, non é un reino subalterno do Reino de Castela, pero xa cando Portugal xa se separa do que é o Reino de Galiza, non? O Couto Mixto, según indican as fontes históricas, como realidade, vamos a decir, similar ao que a imaginación popular estableceu dun principado ou dunha república independente. Este é un concepto que hai que coller con moito cuidado, porque claro, si facemos extrapolación de conceptos que son da historia contemporánea á historia política medieval, sempre vamos a cometer o erro de que os conceptos non queren dicir o mesmo. Non é o mesmo unha nación e unha nacionalidade no século XII ou XIII que a nación no século XIX, no que xa aparece o nacionalismo. Entonces, nación e Estado van da mao. O que sí din moitos ou sosteñen moitos historiadores é que o orixe místigo, é dicir, mixto do couto, pode estar vinculado á separación das dúas coroas. É dicir, no momento en que os veciños desas aldeas, dun modo moi similar ao que acontece no Val de Arán, onde son os veciños os que elixen que señor queren ter, non? Bueno, no caso aranés, decántanse por o monarca aragonés, todos. Entonces é o monarca aragonés o que de motu propio lle recoñece unha serie de privilexios aos araneses. No caso mixto, o máis factible, estou facendo interpretación histórica, non estou pontificando, o máis factible é que hubo ou houbo moitos veciños, veciño no sentido medieval tamén hai que matizar, que non é o mismo habitante que veciño. Un veciño é cada casa, de feito, aínda hoxe os nosos maiores, cando dicen cantos veciños hai na aldea, refírense ás vivendas que hai abertas, ás casas que hai abertas na aldea, non? Pois habería casas que eran súbditas e leais a un monarca e outras que eran a outro. E a maneira de organizar a vida en común, non, digamos, evitar o conflicto violento entre as partes, incluso entre os señoríos veciños, os condes de Monterrey e os duques de Braganza, pois a forma de garantizar esa convivencia é establecer un couto mixto, é dicir, puro funcionalismo. Por puro funcionalismo, no momento en que hai dous señores, hai dous principados, o máis sinxelo é que nun lugar onde a soberanía real está pouco clara, pois establecer este tipo de solucións heterodoxas históricamente. Pero bueno, temos que dicilo tamén e lembralo. As fronteiras modernas, ou as fronteiras modernas xa non, porque xa estamos nun escenario de Europa de integración política no que as fronteiras tamén son porosas. As fronteiras dos séculos XIX e XX, é dicir, as do Estado-nación, non teñen nada a ver cos limes medievais, que eran fronteiras móviles, porosas, que se desplazaban, é dicir, os estados dunha familia, utilizando digamos, as palabras, os conceptos propicios a ese escenario, os estados ou os territorios dun señorío eran ata donde o señor podía defendelos e era capaz de impoñer o seu poder frente a outros poderes. Neste caso, Pedro González de Ulloa, o cura ilustrado da Limia, que describe todos os señoríos da Casa de Monterrey, explícanos como hai moitísimas aldeas, tanto na Limia como na Baixa Limia, como nas terras de Monterrey, que estaban baixo xurisdición de ata catro señoríos. O bispo de Ourense, o mosteiro de Celanova, os duques dun lado e do outro da fronteira, os condes de Monterrey, etcétera, etcétera. É dicir, todo a xurisdicción, e está falando un historiador que non se dedica a estas cousas, quero dicir, pero toda a xurisdicción medieval e moderna nese trance de paso da Idade Media cara á nova realidade filla da Ilustración, pois hai toda unha complexidade, todo un castelo de naipes que se vai vindo abaixo e que dá lugar a realidades que son pervivencias do pasado como o Couto Mixto. Falamos pouquiño xa, non para, bueno, vexo que sigue entrando xente, entón falamos un pouco pois que é o Couto Mixto, que territorios abrangue, cales poden ser esas orixes, non? E agora vamos á seguinte parte que sería que como se organizaba o Couto Mixto a nivel político, xurídico, se habería votacións ou un pouco pois eso, como sería a forma de organizarse deste territorio. O couto mixto organízase dunha forma, os mixtos non é dicir, non fan enxenería constitucional, no sentido de que non se inventan un sistema político. Eles o que fan é imitar o sistema político homólogo aos outros principados ou realidades territoriais próximas ou veciñas. O couto mixto tiña o funcionamento homólogo a outras merindades ou coutos veciños. Tiña un alcaide, que era unha autoridade que podía ser noutros casos nomeada por o señor, é dicir, por o duque, o conde, o marqués ou o obispo. Neste caso, dado que o señorío non estaba claro e ningún, digamos, autoridade inmediata fronteiriza tiña un poder real sobre o territorio, eran os veciños. Ese era o gran elemento diferenciador do couto mixto. Igual que noutras aldeas existían os pedáneos, aquí existía unha sorte de pedáneo superior, que era o xuiz civil e gubernativo. Nalgúns documentos aparece citado como alcaide. Vale, o xuiz civil e gubernativo era eleito cada tres invernos polos veciños, é dicir, polos pais de familia. Eses pais de familia eran os tamén coñecidos como homes bos, que eran partícipes do Concello de Homes Bos, que era esta asamblea popular que elixía ao xuiz civil e gobernativo, que viña a facer ás veces a función de líder político do couto mixto. Para poder ser eleito había que ter coñecemento das tradicións, foros, usos e costumes dun reino e doutro, e había que ter a condición de home bo, é dicir, non ter falta nin delito grave coñecido, vale? E ser varón, por suposto. Podían tamén participar as mulleres viúvas que non tuveran un fillo non emancipado maior de idade. Por lo tanto, esta é unha particularidade, unha peculiaridade curiosa que se mantén na memoria oral e que a xente lembra as votacións porque no couto mixto acontece algo moi particular, que é que unha vez extinto o couto mixto, internamente as tres aldeas seguiron celebrando o Concello de Homes Bos e seguiron elixindo os seus alcaldes pedáneos, que ás veces incluso dentro da democracia española e do sistema liberal funcionaron como concelleiros dos concellos veciños. De feito, hoxe os pedáneos das aldeas son concelleiros. En Santiago de Rubiás, o pedáneo é concelleiro, en Rubiás o pedáneo é concelleiro e en Meaus é concelleiro de dous partidos distintos. Para que nos fagamos unha idea de que internamente a política imbricada sociolóxica tradicionalmente seguiu vivindo dentro da, digamos, da vida popular e social destas xentes, non? O xuiz civil e gobernativo, polo tanto, xeralmente era unha persoa letrada, que soubera polo menos ler e escribir, que tuvera competencias en castellano e en portugués, e que tuvera capacidade de relacionarse cos xuíces do partido xudicial de Bande ou de Xinzo, dependendo do momento histórico, e os de Montalegre. Esta persoa tiña xurisdicción en materia civil para delitos leves, tamén tiña tiña competencias, e ademais tamén tiña competencias executivas. Vale? Non, a el correspondíalle executar os acordos do Concello de Homes Bos, é dicir, os acordos que tomaran os veciños da aldea. A maiores existía unha sorte, vamos a chamarlle de parlamento medieval ou de asamblea ou de concello, máis ben era un concello, que tiña corte representativo. Nese concello estaban representados dous homes de cada aldea. A estes dous homes chamábanselle homes de acordo. Os homes de acordo facían as funcións non só de deputados ou de representantes das aldeas, senón tamén de alcaldes. O que tiña maioridade deles era o encargado de gardar as chaves da Arca das Tres Chaves. A Arca das Tres Chaves É o arquivo do Couto Mixto e utilizábase como un arquivo para os foros, concordias, acordos, actos legais e tamén como un arquivo económico no que se gardaba os haberes, o diñeiro dispoñible para as obras comunais, é dicir, para arranxar camiños ou para poñelos a disposición do pobo cando fixera falta. Para modificar calquera acordo, para modificar calquera concordia entre as tres aldeas ou pacto entre eles, era preciso a concurrencia, polo menos, da maioría de todos eles, é dicir, o voto por unanimidade, porque era preciso que as tres aldeas concordaran nesas mudanzas. Unha vez que se chegaba ao novo acordo, redactábase, se o acordo afectaba ás autoridades portuguesas, facíase en portugués, se afectaba ás autoridades españolas, facíase en español, e era ingresado dentro da arca das tres chaves coa concurrencia de cada unha das chaves das tres aldeas. Isto non é tampouco algo estrano. Hoxe pódenos parecer, aí vemos unha fotografía de Delfín Modesto Brandón, logo falaremos del, pódenos parecer algo estrano este proceder, pero non é. No Val de Arán, que actualmente máis ou menos conserva parte dos seus dereitos e ten un organismo institucional de goberno, que é o Consell General do Val de Arán, pois existe o armario das sete chaves, que tiña unha función similar en troques de tres aldeas, sete parroquias, cada parroquia a súa chave, etcétera, etcétera. É dicir, hai unha serie de elementos moi propios da Europa medieval que existen. Sabemos que o antigo reino de Galicia tamén tiña un arcaz ou un armario similar, a cidade de Ourense, etcétera, etcétera. Hai unha serie de, digamos, de concordancias co inmediato. A última das arcas, a que estuvo en vixencia no século XIX, que estivo apodrecendo prácticamente 100 anos nas cortes do sacerdote, do cura, na casa parroquial, pois ahora mesmo está restaurada, pódese visitar, está na sancristía, é dicir, na capela vella da igrexa de Santiago de Rubiás, que foi o lugar que lle correspondía e donde no pasado se gardaba a Arca das Tres Chaves. Alí, e actualmente garda o arquivo da Asociación de Amigos do Couto Mixto, vale? É dicir, deixou de facer as funcións de ser algo un arquivo oficial e pasou a ser o arquivo da Asociación de Amigos do Couto Mixto. Quen vemos aí representado na anterior fotografía que pasaches antes é Delfín Modesto Brandón. Delfín Modesto Brandón é un dos dous únicos xuíces civiles e gubernativos dos cais conocemos o seu nome. Este home foi xuiz civil e gubernativo prácticamente hasta a extinción do Couto Mixto, dimitiu antes de que se firmara a acta de entrega porque el era partidario da independencia dos mixtos, el quixera para o Couto Mixto un proceso histórico, desculpa, un proceso histórico homólogo ao de Andorra, é dicir, de constitucionalización dos seus dereitos forais. Cando se sentiu incapaz de levalo a cabo, el presenta a súa dimisión ante os veciños e elixen un novo xuiz civil e gubernativo do cal non sabemos o nome, porque non temos un arquivo histórico que nos permita coñecelo. Sabemos que el foi o penúltimo, non? Era un home nacido en Turei, na aldea portuguesa de Turei, por tanto de nascencia portuguesa, casado en Meaus, na aldea mixta de Meaus, coñecedor das leis españolas e portuguesas, un home de cultura vasta, de orientación política liberal progresista, que escribiu unha obra titulada A breve historieta do Couto Mixto, que é unha fonte directa de memoria histórica interesantísima para os historiadores que nos achegamos dende a perspectiva da historia contemporánea a este suxeito que foi o Couto Mixto, non? Nese libro, el relata os excesos das autoridades españolas e portuguesas contra o Couto Mixto, el relata tamén como intenta defender os foros e os privilexios e tradicións auxiliado por un abogado de Xinzo de Limia frente ás autoridades xudiciais dun reino ou doutro, e tamén relata como intenta tamén un referéndum, agora que é tan impopular esta palabra, entre os veciños para decidir si querían ser portugueses ou españois. O resultado desa votación é canto menos peculiar. Os santiagueses, os de Rubiás, decántanse por Portugal, os veciños de Meaus decántanse por España, é dicir, a aldea que está máis ao norte, evidentemente todos se opuñan á disolución do Couto Mixto por os privilexios que conlevaba, non? Pero no canto de ser integrados, os de Meaus preferían ser galegos, pasar ao Estado español, e os de Santiago Rubiás ser portugueses, é dicir, utilizar o río Salas, que atravesa o val polo centro, como fronteira. Os veciños non foron escoitados en ningún momento. O proceso de elaboración da fronteira ou de clarificación dos lindes fíxose sin contar en ningún momento coa opinión ou co sufraxio das xentes daquel lugar. Eso que estabas a dicir, vexo que chegou a todos os nosos días, non? O de non escoitar moitos veciños. Sí, naquel momento, en nome do Estado e da legalidade, fíxose unha atrocidade que, digamos, en nome dunha legalidade contemporánea a ese período, ou unha legalidade nova, esmagouse unha legalidade tradicional naquela altura, non? E claro, os veciños na súa mentalidade, que evidentemente era tradicional, era o que sempre viviron e o que compartían, pois opuxéronse. No caso, no, claro, nós hoxe vémolo dende a perspectiva de estarmos insertos no Estado español, por lo tanto parece que España é a mala da película, pero eles realmente non querían formar parte nin do Estado español nin do Estado portugués, querían seguir sin aportar homes á guerra, querían seguir comerciando con liberdade, querían seguir tendo o seu autogoberno, querían seguir vivindo, elixindo a súa, digamos, ser súbditos dun monarca ou do outro, non ser súbditos de ningún, e autogobernarse, e esas liberdades todas eles entendían que co Estado liberal hai que contextualizalo, non? Isto dáse, é dicir, no ano 1000, empeza xa a mediados do século XIX e até o ano 1963 parece que España e Portugal non se poñen de acordo de por onde pasar a fronteira, porque realmente en termos físicos e culturais a fronteira non existe, non existe prácticamente hoxe, e os que somos de alí sabémolo, como para levala a aquela altura na que se falaba o mesmo un lado e outro da raia. Polo tanto, é algo que hoxe en día, e os hábitos eran os mesmos, os veciños dun lugar iban ás romerías a outro lugar, os veciños dun sitio iban ás feiras a outro país e viceversa. É dicir, os portugueses viñan á feira de Couso, e á feira de Calvos, e á feira de Baltar, e os galegos iban á feira dos Santos, a Montalegre. Isto, meus bisavós lémbrano, polo tanto, xa con fronteira, non? Era algo, a fronteira era algo completamente artificial e contranatural. Entonces, para a xente daquel momento, home, vou a citar, xa que estamos, cual era a lectura que facían os intelectuais, os ilustrados liberais naquela altura. O cura ilustrado da Limia, Pedro González de Ulloa, dice: los mistos son genízaros, indómitos y montaraces. Para defensa y apoyo de sus regadías, no hai catalán ni vizcaíno, ollo, a referencia que fai xa, no hai catalán ni vizcaíno que les iguale. Vale? Son escapadizos y azagosos, aun cuando los moradores de esta parroquia no son los más bravos, referíndose a Santiago y a Rubiás, vale? En la cumbre del famoso monte se juntan en buena paz y armonía los pastores de Galicia y Portugal. Isto é o que nos dice el, non? Fai unha lectura pola cal os nosos antepasados eran uns xenízaros, uns violentos, pero ao mesmo tempo dice que vivíamos en armonía e compartíamos os pastos cos portugueses. Bueno, aí está a historia, para que cada quen saque as súas conclusións. O certo é que este home fala en defensa dos intereses da Casa de Monterrey, non? El, por certo, como curiosidade, Pedro González de Ulloa, o cura ilustrado da Limia, fixo grandes aportacións reeditadas no ano 1950 polo Instituto Padre Sarmiento, coa intermediación de Fernández Oxea, do histórico galeguista, pero hai que contextualizar que este intelectual escribe isto en 1777, polo tanto, el o que está intentando facer con estes escritos é facer unha louvanza ao conde de Monterrey para que interceda na súa carreira cara á canonxía na Catedral de Ourense. É dicir, aspiraba a ser canónigo, coengo da Catedral de Ourense, e buscaba o favor e adular de algunha maneira o conde de Monterrey. Polo tanto, os seus súbditos, estes que querían autogobernarse e vivir de costas ao señorío do conde de Monterrey, eran uns xenízaros e uns salvaxes. Entonces, sin ánimo de facer intervención histórica, o certo é que dende a hexemonía cultural daquela época, estas realidades que non se axustaban ao Estado liberal eran mal vistas. E a España destos anos, a España de 1968, é unha España en convulsión, en cambio. Estamos ás portas da Revolución Gloriosa, quen, digamos, é a raíña no momento en que se comeza a falar da integración do Couto Mixto ou da disgregación do Couto Mixto é Isabel II. En España, dos tristes destinos, que logo acabaría. Exiliada en Francia, non? Pero cando se asina a acta de entrega en 1968, España xa está na Revolución Gloriosa, xa está Prim, xa está en marcha o centralismo, está en marcha o proceso de construción de algo que se imaxina políticamente, se constrúe políticamente, que é a nación española. Por lo tanto, esta realidade, que non é española, podemos discutir si era culturalmente galega ou portuguesa, pero española, o que se dice española realmente non era. Non encaixa na idea de Estado-nación e, polo tanto, os Estados precisan liquidala. Xa hai, digamos, declaracións previas de Madoz nese mismo sentido, de que o Couto Mixto era un nido de delincuencia, de criminosidade. Bueno, é certo que tiña un estatus xurídico que permitía que os criminais pois buscaran refuxio alí, pero é que tamén o xuiz civil e gobernativo podía poñer a disposición das autoridades españolas e portuguesas aquelas persoas que cometían delitos de sangue. Polo tanto, habitualmente tamén, non sei se os ouvintes o terán visto, pero sempre se apela ao Couto Mixto como unha especie de estado anárquico. Non é tal, non había tal anarquía. O que pasa é que había un orde propio e que non tiña nada que ver co dos estados españoles e portugueses, claro, evidentemente. Claro. Sí estaba vinculado e era interdependente, pero tiña o seu autogoberno, por así dicirlo. Sí. E precisamente de eso quería preguntarche, que hai certo non desa fama de que acollía os fuxidos en Portugal e Galiza, quero dicir, cuán hai de certo, cuán de non, e sobre todo se chegou de algún xeito aos nosos días algunha historia destas, ben sexa lenda ou unha historia real ou o que for. Lamentablemente, o que máis saúde goza dentro da memoria oral a nivel popular son este tipo de historias truculentas, non? Porque evidentemente quen educa é o Estado a través do sistema educativo. E isto é, non estou criticando isto, é a única maneira de educar evidentemente a educación ten que ser pública e ten que vir do Estado. Pero estou dicindo que logo depende a finalidade que se lle queira dar á educación. A educación pública en España, dende esa época da que falamos, da construción do Estado-nación, logo tamén durante a República, que a República Española seguiu sendo nacionalista, española, por suposto, e durante o franquismo houbo por parte da, digamos, da vocación educativa do Estado unha pulsión nacionalista española, nacionalizadora, non? O que non é natural, como veciño, digo, non? É que os nosos antergos na altura en que o Couto Mixto desaparece quixeran ser portugueses e a xeración dos meus avós foran moi críticos con Portugal e moi xa moi nacionalizados españois, é dicir, cunha identidade nacional española xa moi marcada. Eso é froito dun sistema educativo que lles impón unha identidade que non lles é natural, si se quere, ou que non é a propia do territorio, pero que é asumida porque o Estado goza de prestixio, o Estado educa, o Estado ten lei e, polo tanto, o Estado ten a capacidade de impoñer a identidade aos veciños. E, dende esa perspectiva, a españolización dos veciños do Couto Mixto pois foi algo difícil de revertir, non? Pero tamén é certo que a forma de entender a identidade previamente á disolución do Couto Mixto era totalmente distinta. A xente o que facía era intentar vivir a vida co pouco que tiña, porque era un territorio bastante pobre, e intentar ir tirando. Non sei se con isto respondín un pouco a pregunta ou deixeina moi en aberto. Sí, respondiches perfectamente e eso en parte xa responde un pouco que che iba a preguntar tamén de si perviviu digamos, es parte desta identidade ata os nosos días, refírome aos nosos días non ten por que ser hoxe ano 2024, senón tamén, pois eso, anos 70, 80, 90, anos xa no, neste novo século. Non? Perviviu algo diso ou xa non, entendo que xa non existía nada diso, non? A ver, a historia do Couto Mixto é unha historia que ten final feliz, porque aproximadamente historiadores como Luis Manuel García Mañá, non só historiador, sino animador cultural destas terras, tuveron o acerto de recuperalo a tempo. Eu, dende a miña experiencia particular, a memoria, de recuperar a memoria, non? E a identidade desas xentes. Na miña experiencia personal teño que decir que a idea que do Couto Mixto tiñan os meus bisavós, era distinta que tiñan os meus avós. Xa se notou a degradación na, digamos, na idea do Couto Mixto. Vou poñer un caso. Os meus bisavós era un tema do que lles costaba falar moito. Sempre falaban en, digamos, en termos míticos ou mitolóxicos do Couto Mixto. A historia que máis se contaba, que antes non a contei, a da lenda da princesa, É que nun decembro, hai moitos anos, fuxindo duns mouros moi malvados, unha princesa preñada entre a neve, pois escapaba pola Serra de Pena duns persecutores, viña preñada, e atopou acubillo nas aldeas de Santiago, Rubiás e Meaus. Cando os que a perseguían a procuraban nunha aldea, os veciños escondíana noutra, e así paulatinamente ata que naceu o neno e os malfeitores marcharon. Esta muller resultou ser unha princesa portuguesa de moito poder que cando volveu á corte do marido, pois decidiu darlle privilexios por terlle salvado a vida do fillo. E dicían os vellos, bueno, por terlle dado a vida a meu fillo, hei vos dar o que ninguén ten. Non habedes dar homes pa guerra, habedes de comerciar co que queirades, non pagaredes impostos nin tributos, seredes libres dun monarca e doutro. Enumeraba unha serie de privilexios que sonaba un tanto peculiar na boca dunha persona tan maior, pero existía esa memoria histórica. Agora ben, cando se lles preguntaba sobre a súa opinión, casi nunca eles sentíanse españois, non se pronunciaban por había como unha autocensura. De feito, conta unha anécdota moi curiosa, é que un día meu bisavó lle dixo a Luis Manuel García Mañá, díxolle, porque el foi un dos principais, era un dos homes máis maiores da aldea, polo tanto, os que máis memoria tiña sobre o Couto Mixto. Cando faleceu xa tiña facilmente 18, 19 anos, quero dicir, lembro ben a meu bisavó. El díxolle un día a Luis Manuel García Mañá con toda preocupación: tede conta a ver que facedes, que igual nos mandan de novo pa Portugal e temos un problema. Quero dicir, existía esa autocensura, ese medo a falar de cuestións políticas, non? Pero eso era algo habitual non só no Couto Mixto, sino en toda Galicia. Pero esa xeración todavía tiña memoria, unha memoria un tanto mítica e mitolóxica do que lle contaran seus pais, pero tiña unha memoria. A dos meus avós xa nin siquera lle falaron deso, non lle puderon transmitir esa historia. Entón sí que lle sona, saben o que foi, por exemplo, sempre conta meu avó que cando iban ás aldeas veciñas ás festas, que é algo moi habitual no rural de Galicia, aos de Santiago, Rubiás e Meaos chamábanlle os mistos. E eles eso tíñano como un insulto tremendo, porque entendían que por mistos eran persoas sin identidade, sin cultura, sin país. É dicir, que non eran nin galegos, nin eran españois nin portugueses. E iso levábano moi mal. É dicir, era unha visión negativa. Un pouco o que lle pasa á identidade galega e á cultura galega de autoodio, de alienación, de rexeitamento cara ao propio, non? Que aconteceu durante moitos anos neste país e que agora algúns tratades e tratamos de revertir, pois pasou ca identidade mixta, tamén como unha identidade maldita. Estes criminosos, estes delincuentes, estas xentes de fronteira, estes montañeses, estes montesinos, non? E esa idea toda de que éramos xente, realmente éramos xente humilde, pobre, que vivíamos como podíamos. Evidentemente, esa situación de autonomía e de poucos recursos facilitaba que algúns criminosos buscaran refuxio no Couto Mixto, pero a existencia dunhas autoridades pois facilitaba que foran expulsos. Non falei previamente, cando me referín ao funcionamento do Couto Mixto, dunha figura moi curiosa, que é o vigairo de Mes. O vigairo de Mes existiu noutras aldeas de Galicia, pero no Couto Mixto tuvo tanta vixencia até tal punto de que existiu hasta mediados do século XX. O vigairo de mes era unha sorte de servicio á comunidade que un home da aldea facía durante un mes ao resto da aldea. Que finalidade tiña? Avisar dos acordos do Concello de Homes de Acordo, poñer en coñecemento dos veciños as deliberacións do xuiz civil e gubernativo, as sentenzas, as concordias, etcétera, etcétera. E a maiores tamén guardaban e velaban pola seguridade, protexendo os camiños e o orden interno dentro do couto mixto. Podía haber tantos vigairos de mes como reclamara a situación. En situacións de conflito, pois o xuiz reclamaba máis vigairos de mes. En situacións pacíficas, con un que informara a todos os veciños da aldea bueno, pois dos acordos e do que fixera falta, era abondo, era máis que sobrado. E, polo tanto, esa institución seguiu existindo e existía unha orde interno, existía un certo corpo policial ou de chancelaría que mantiña a orden interno dentro do Couto Mixto. E Delfín Modesto Brandón comenta que máis dunha vez tuveron que poñer digamos, a disposición das autoridades españolas e portuguesas tanto a veciños do Couto Mixto que elixiran a nacionalidade española ou portuguesa como a malfeitores que se aproveitaban e iban alí a refuxiarse. O Couto Mixto tiña unha particularidade, que tiña unha vereda privilexiada, un camiño privilexiado, que era unha especie de vía que o comunicaba coa aldea veciña de Tourén. A aldea de Tourén, que tamén é pouco coñecida, E que eu invito a visitar, é unha aldea portuguesa que está no Val do Salas galego, polo tanto está do lado galego xeográficamente falando, na que se fala un portugués fermosísimo, especialmente a xente maior, un portugués moi arcaizante, moi similar a ese galego que se debeu de falar na Idade Media en Galicia, e que pertenceu á mitra ourensá, é dicir, estaba baixo o poder do rei portugués, mais estaba baixo a soberanía espiritual do bispo de Ourense, é dicir, estaba baixo a mitra ourensá. Os curas de Tourém viñan do seminario de Ourense, eran curas galegos. Hasta tal punto é unha aldea interesante que na aldea de Tourém, Turei pronunciado á galega, estivo refuxiado o bispo de Ourense, o cardenal Quevedo, non? O bispo reaccionario de Ourense que interviu nas Cortes de Cádiz en contra da Constitución Liberal de 1812. Por lo tanto, este señor tamén empatiza moi ben dentro deste ordo tradicional que representa o Couto Mixto, non? Por aquelas terras andivo, pasou polo Couto Mixto, refuxiouse na aldea de Tourém, no Beco do Cardeal, que é un pazo de barroco que se pode visitar, e que os veciños da aldea, porque tampouco, a igual que a nós, non gozan dun museo aberto funcional, pois que estarán encantados de ensinarlle aos visitantes. Pero bueno, esa vereda é outra das grandes peculiaridades que tivo o Couto Mixto, non? Que podían comerciar por ela, non podían ser detidos cando circulaban por ela. Os homes do Couto Mixto, dado que non existía un corpo policial, podían portar armas para autodefensa, etcétera, etcétera. E outro dos privilexios curiosos do Couto Mixto é o de o que a xente di habitualmente, voume referir así, inda que sexa incorrecto, a elección da nacionalidade. O que facían os mixtos era elixir de que rei querían ser súbditos, porque o couto era mixto de ambas as dúas coroas. E facíano cunha ceremonia que documenta o cura ilustrado da Limia, Pedro González Ulloa, que consistía en que escollían a nacionalidade tanto no momento do casamento como no momento de construír unha vivenda. É dicir, por unha banda, escollían a nacionalidade na hora do casamento, brindando con viño tinto a saúde do rei de Portugal ou con viño branco a saúde do rei de Castela. Isto é algo que na memoria oral sigue vixente. Os que quería, o matrimonio que quería ser portugués e que seus fillos hasta a hora do casamento iban a ser portugueses, brindaban con viño tinto a saúde do rei de Portugal, e os que querían ser galegos brindaban con viño branco a saúde do rei de Castela e de León e de Galicia, evidentemente. A maiores, cando se construía unha vivenda, os mixtos tiñan a tradición de inscribir na lumieira da porta un P no caso de seren portugueses e un G no caso de ser galegos. E isto facíase cunha cerimonia que documenta tamén Pedro González de Ulloa. Decían, literalmente, vou a ler: vivan los dos reyes moitos anos, de aquí para allí, por el rey de Castela, avanzando e camiñando en dirección norte, e desta parte a estoutra por el rey de Portugal. Este era o que recitaba o xuiz civil e gobernativo, situándose no centro do terreo onde se construía unha vivenda e avanzando cara ao norte a saúde do rei de Castela e avanzando cara ao sur en referencia ao rei portugués. Unha vez que se remataba, habitualmente facíase unha festa, non? E quedaba inaugurada a construción dunha nova vivenda no Couto Mixto. E isto inscribíase nun censo. É moi curioso que a historia deste censo seguiu viva na memoria oral. Os veciños chámanlle o libro de ouro ou o libro de letras de ouro. Dependendo do veciño co que falemos, vaille chamar dunha forma ou vaille chamar doutra. É un territorio bastante de lendas, non? E eles o que dicían era un libro de inmenso valor no que estaban inscritos todos os privilexios e todas as familias que tiñan dereito a gozar desos privilexios. Este libro, ao parecer unha vez extinto o Couto Mixto, quedou en mans dun boticario da aldea de Santiago, que ao parecer fixo que desaparecera. Foillo legando aos seus descendentes hasta que o libro desapareceu. Sobre a inexistencia de fontes directas para o estudio do Couto Mixto, temos outra referencia na obra de Delfín Modesto Brandón, e é que no ano 1908 as tropas francesas do mariscal Soult queiman a capela vella da catedral, da igrexa primada do Couto Mixto, a igrexa de Santiago de Rubiás, e con ela o arquivo do Couto Mixto. Por lo tanto, se hoxe tuéramos eses documentos, quizáis a historia que estaríamos contando do Couto Mixto sería moito máis exacta e moito máis precisa, pero esa destrución que moitas veces tamén se lle botaba a culpa aos franceses, cando eran os propios veciños os que querían extinguir algún tipo de dereito ou de dereito de pago, etcétera, etcétera, eran os que lle plantaron lume a moitos deses arquivos por Galicia adiante. Pero iso é o que nos dice Delfín Modesto Brandón, que no 1809 os franceses entran na aldea de Santiago, os veciños respóndenlle cunha violencia tremenda,. Aos franceses porque entendían que podían ser unha ameaza para eles e as súas familias e fica destruído ese arquivo histórico de grande valor. Ou sexa, que isto tanto pode ser certo como pode ser o que ti comentabas antes, claro pero o que chegou en todo caso foi iso. Sí. Totalmente. Sabemos que os franceses levaron a culpa de destruir, nalgúns casos destruíron moito patrimonio histórico, pero noutros casos eran os propios veciños os que acudían aos mosteiros ou ás casas do cura e o que facían era destruir eses dereitos de cobro que a Iglesia ou os señores tiñan sobre o campesiñado. Era unha maneira de redimir os foros antes de tempo na historia, ao non existir unha constatación física do dereito de pago, pois a xente do lugar eximíase dese dereito e liberaba a terra, non? No caso do Couto Mixto non sabemos que sería. Claro. Hai fontes contradictorias. Teño consultado fontes nas que dicen que os franceses foron recibidos, que se quedaron alí encantados, porque é curioso que as tropas británicas e as tropas portuguesas perseguían aos franceses por Chaves e os franceses escaparon por Montalegre. Entonces, ao seu paso cara ao norte, pasaron por Val do Salas e polo Couto Mixto. Hai crónicas dos propios soldados franceses que dicen que se encontraron unha terra tranquila, que lles ofreceron fabas e todo tipo de alimentación, pan centeo, que estuveron ben, vamos, que lle deron un acubillo. E, sin embargo, na memoria oral pervive outra idea de que lle deron estopa aos franceses, falando claro é dicir, de feito, Claro. chega a comentar incluso Luis Manuel García Mañá que non lle deron nin cristiana sepultura aos cadáveres dos franceses. Pero bueno, no Ribeiro existe a lenda de que se lle botaban os franceses ao viño, mentres o viño fermentaba e chamábanlle o viño francés, non? Porque levaba cadáveres de franceses que ao ferver o viño diluíase. O noso pobo, para construír lendas e para crear mitos é como poucos no ámbito europeo. No Couto Pois sí. Mixto lendas hai a eito, non? Presérvanse e consérvase memoria de moitas lendas, dende San Rosendo até a batalla de Ourique, Afonso Enríquez, ata o apóstol Santiago, etcétera, etcétera. Está todo mesturado e na memoria oral perviven todas as lendas. Xusto, curiosamente, na conversa da semana pasada sobre Xurés falaban tamén que na zona de Maus e Salas dicían que alí que os franceses liquidaron a toda a xente das aldeas, que non quedou ninguén vivo, non? E sen embargo, vemos a distancia que hai dun sitio a outro. Aquí a historia é ao revés, aquí o que conta a memoria oral, o que contaban os vellos é que lle deron unha panadera aos franceses tremenda. É dicir, a ver, eso tamén axudou a alimentar a imaxe de que os mixtos son xente brava, non? Xente dada a defenderse, se o ten que facer, non? Esa idea de, digamos, de ser xentes ariscas, xentes bravas, pois vén alimentada tamén pola propia historia e a imaginación histórica porque a historia moitas veces non é o que sabemos, sino o que vamos imaginando a partir do que nos contan, non? E a identidade e os historiadores dos nacionalismos vemos eso con máis claridade todavía, de que a historia nacional ten moito máis de imaginación colectiva que de realidade, pero cando todos pensamos o mesmo acábase por convertir nunha realidade, que diría Vicente Risco, por outra banda. Non, pero sí que o nacionalismo ten moito de mito, e o mito da belicosidade destas xentes está na memoria oral, está na documentación, mesmo apelan a ela os xeógrafos e os enciclopedistas, etcétera, etcétera. Sí que a xente de fronteira como xente rexa e xente brava, de difícil goberno. Sí. Algo que che quería preguntar tamén é si o Couto Mixto tiña simboloxía propia. Non, o Couto Mixto non tiña simboloxía propia. Hai unha serie de elementos que se identifican co Couto Mixto, pero que son de creación contemporánea. Aquí hai que ser riguroso. Non existían escudos de armas, existían, evidentemente, o Couto Mixto. No Couto Mixto non vivían aristócratas. O maior aristócrata que vivía no Couto Mixto, o ápice, o elemento máis destacado, se o queremos ver así, era o cura. E o cura non era mixto, o cura era ourensán. Viña de algunha aldea, por exemplo, Pedro González de Ulloa, era de Xocín, do concello de Porqueira. Esa é unha das posibles bandeiras que andan circulando polas redes, non? O certo é que xa contemporáneamente a Asociación de Amigos do Couto Mixto recuperou o escudo das tres chaves. como un símbolo, porque evidentemente está vinculado á arca das tres chaves, e nunha interpretación vexiolóxica un tanto, digamos, creativa, e está moi ben, e eu son un defensor de que os símbolos axudan a crear comunidade, si son usados a ese servizo, non? A aplicación das cores da Casa de Braganza invertidas, pois sería unha referencia a un posible pendón ou bandeira identificativa do Couto Mixto. Se nos fixamos e tecleamos en Google bandeira monárquica portuguesa ou bandeira do Reino de Portugal, teríamos as mismas cores invertidas. Por que se optaron por esas cores? Bueno, porque os señores do Couto Mixto durante moitos anos e quenes confirmaban os xuíces civiles e gubernativos do Couto Mixto, o xeito que o fai o presidente da República Francesa e o bispo da Seu d'Urgell en Andorra, pois foron os duques de Braganza. E claro, isto non é cousa menor, porque os duques de Braganza, na altura da Guerra da Independencia Portuguesa, co duque don Xoán, convírtense en reis de Portugal. Entonces o Couto Mixto pasa tamén a estar protexido baixo a exida da coroa portuguesa. Por tanto, somos un territorio que históricamente tuvo sorte histórica e a xente do lugar supo xogar o xogo dos equilibrios diplomáticos e ser unha sorte de estado colchón ou de estado equilibrio entre dous reinos. E esas cores pois serían bonito recuperalas como un símbolo posible do que foi o Couto Mixto. Igual que non tiña himno, eso é algo moi do século XIX, dos nacionalismos contemporáneos, e aquí no, o Couto Mixto pode ser un principado, pero non foi unha nación. E bueno, Delfín Modesto Brandón tiña a vocación de que se convertira nunha nación, pero non chegou a ter suceso, non? Esa vía. Quería preguntarche tamén como foi, moi resumidamente, porque entendo que, claro, é unha cuestión que non se resume só nunha pregunta, non? Pero como foi o final do Couto Mixto? O final do Couto Mixto foi de total ignorancia cara á xente do lugar. É dicir, ignorouse a vontade da xente do lugar, dende Lisboa e Madrid tuveron un debate a dous, creouse unha comisión mixta de fronteiras que empezou a debater esta cuestión da fronteira nos anos 40 do século XIX e que non resolveu até finais dos 60, no ano 68. O que tiñan claro Lisboa e Madrid é que o Couto Mixto tiña de ser extinto e incorporado a un dos dous países ou a ambos, vale? En un momento inicial os portugueses fan valer os seus dereitos, que os tiñan, e ademais maiores que os españois. Ao ser a autoridade que confirmara os xuíces civiles e gubernativos o duque de Braganza até o ano 1817, os portugueses afirmaban que estábamos ante un territorio que fora portugués e, polo tanto, que tiña de ser incorporado ao Reino de Portugal. Os españois, pola contra, opúñanse, sin tampouco dicindo que, bueno, o bispo de Ourense, os vínculos con Galicia, que xeográficamente, e é certo, culturalmente o Couto Mixto era galego, etcétera, etcétera. É dicir, cada un apelou aos seus argumentos e as súas razóns e ao final non se chegaron a poñer de acordo. Os portugueses foron a unha solución de entendemento que era utilizar o río Salas, que o vemos aí no mapa, como fronteira, deixando a Santiago e a Rubiás do lado portugués e a Meaus do lado español, que ao parecer era a solución da que os veciños gostarían no caso de poñerlle fin ao couto mixto, pero os españois tampouco aceptaron esta solución, bloqueouse a negociación e os portugueses fixeron unha terceira proposta, que era que Rubiás, Santa María de Rubiás pasara a ser portuguesa e Santiago e Meaus ficaran do lado español. Tampouco os españois aceptaron e responderon con unha contraoferta que foi recoñecer a soberanía portuguesa sobre as aldeas promiscuas, que son raianas co Concello Galego de Oímbra, pa que a xente as sitúe, Souteliño da Raia, Lama de Arcos e Cambedo, que son tres aldeas que literalmente as xentes daquelas terras construíran riba da fronteira. Entón había casas do lado portugués e casas do lado español, casas coa cociña galega e os baños, non, perdón, as alcobas ou as habitacións do lado portugués, e isto era un problema, era un reto, porque non existir un autogoberno ou unhas institucións ou unhas autoridades, como no caso mixto, cando había algún problema e as autoridades portuguesas ou españolas chegaban a unha casa e dicían: en esta casa vostedes que son, españois ou portugueses? E eles respondían moi galegamente que depende. Cando estaban na cociña eran galegos e cando estaban na habitación portugueses, por lo tanto era unha maneira de escapar tamén á autoridade de ambos estados. Eu sempre marco a diferencia, as mal coñecidas como aldeas promiscuas, é un nome pouco afortunado, evidentemente, estas aldeas raianas non tiñan un sistema político. Non tiña unha tradición, e mesmo non aparecen referidas como un couto en documentación precedente. O couto mixto sí tiña unha realidade constituínte previa á Constitución española ou portuguesa. Polo tanto, no momento en que fan un intercambio de cromos, evidentemente Portugal sae perdendo por volumen territorial, ademais faise de maneira torticeira, porque nin se respetan os límites do couto mixto, a fronteira faise pasar polo medio dos pastos mixtos, que é unha franxa de terreo que poden ver aí no mapa, que quedou baixo soberanía portuguesa, é dicir, un trozo do couto mixto é portugués, unha zona de alta montaña, de pastos, e outra parte que teño escrito un artigo a respecto do asunto, a soberanía nos pastos mixtos, e o resto do territorio quedou baixo soberanía galega, xerando logo unha serie de conflitos sobre esa franxa de terreo que se utilizaba para pasto vacún, e pasto caprino e ovino. Ao final resolveuse declarando esa franxa de terreo que os ouvintes poden ver aí debuxada no mapa, debaixo de onde pon couto mixto, declarando territorio de soberanía portuguesa, pero de mutuo aproveitamento entre Galicia e Portugal. Polo tanto, hoxe é unha franxa de monte, de alta montaña, aproveitada por as aldeas de Santiago de Rubiás, do lado galego, e por as aldeas de Donoso, Padroes e Secelle, do lado portugués. Polo tanto, sigue existindo esa pequena franxa que nos lembra o que foi o couto mixto, non? Quen lle interese o tema, teño escrito un artigo sobre os pastos mixtos, o derradeiro vestixio do couto mixto na revista Mazarelos, para quen queira afondar máis nesa particularidade que son hoxe en día os pastos mixtos. E se non me equivoco tamén no Ferrado tes escrito aí algún artigo, non? E creo que unha entrevista bastante máis longa. De 3 horas aproximadamente, sí, unha entrevista moi longa na que se fala de mitos, de lendas, de música, de historia, sí, para quen lle interese. Quería preguntarche tamén, xa entrando nas preguntas finais, que é o camiño privilexiado, non? O camiño privilexiado, falamos antes del, era esa vereda pola que podían circular con todo tipo de mercadorías. No couto mixto, a actividade económica máis importante era a agricultura, como no resto do país, pero tamén tiña unha importancia moi puxante o comercio. Con que se comerciaba? Fundamentalmente cun produto fundamental para a economía portuguesa da época, que era o sal, non? Portugal é o coñecido popularmente como o país do sal. Os seus esteiros, as súas condicións climáticas e xeomorfolóxicas facilitaban a fabricación de sal, non? E a monarquía portuguesa comerciaba con ese sal cos reinos de Castela, co reino de británico, cos reinos de Inglaterra, Francia, co norte de Europa. O Couto Mixto era unha das portas de entrada do sal portugués, provinte de Aveiro, provinte do esteiro do Miño, provinte do esteiro do Lima, etcétera, etcétera, cara a Galiza e cara ao norte, cara ao Reino Unido. Outro dos produtos co que se comerciaba eran as teas, non? As teas provintes do Porto entraban na Coroa de Castela por o Couto Mixto e as teas provintes de Cataluña tamén entraban a Portugal sin pagar ningún tipo de alfándega nin imposto a través do Couto Mixto, porque o comercio no Couto Mixto era libre. Outro dos produtos cos que se comerciaba era o tabaco. Tabaco non só producido alí, sino producido noutros lugares que se comerciaba. No Couto Mixto plantábase tabaco, non era un produto estanco. E isto foi a razón a que apelou a monarquía española e portuguesa para extinguilo, dicindo que a xente de alí se enriquecía co tabaco, cando non era tal porque, bueno, o clima tampouco é que sexa moi favorable á produción de tabaco, pero o tabaco alí plantouse ata o século XX para consumo familiar, non? Conta Delfín Modesto Bandón que era un tabaco malísimo, tabaco de sabor forte, amargo, verde, non? E polo tanto que tiña pouca potencialidade comercial, pero que se cultivaba. Outro dos produtos, sobre todo na etapa final do couto mixto, co que se comerciaba, era coa penicilina, que tiña unha gran importancia, non? A penicilina, os produtos farmacéuticos no couto mixto, existiron farmacias nas tres aldeas, sobre todo na aldea de Meaus. A aldea de Meaus é a aldea comercial por excelencia, a capital económica do couto mixto. Chegou a ter unha casa da moeda que acuñaba moedas propias do couto mixto, é dicir, selos e pesos de ouro e de plata e de bronce que saían do couto mixto, non? Ao mismo tempo, a aldea de Rubiás era a máis grande das tres, a que máis habitantes tuvo, e Pascual Madoz sitúa, claro, é un dato, digamos, De parte, non? Pero dice que existiron máis de 200 casas habitadas na altura do século XVIII no Couto Mixto. Polo tanto, si facemos as contas, tendo en conta a natalidade da época, estamos nun lugar no que non se vivía con grande riqueza, pero no que vivía moita xente. E tiña un sistema económico que funcionaba e era capaz de autogobernarse sin grandes prexuizos, non? De feito, desde o momento en que lle outorgan o autogoberno, remata a conflitividade. Unha das historias máis interesantes vinculada ao Couto Mixto é a destrución da aldea de Pena. A aldea de Pena tamén foi excavada recentemente, foi unha aldea, créese, que a cuarta aldea do Couto Mixto, e que pereceu vítima deses confrontos fronteirizos entre españois e portugueses que teñen lugar no momento en que o alcalde de Montealegre se enfrenta ao Meiriño do Val do Sabas. Lévase por diante esta aldea plantándolle lume, as mulleres ao parecer vanse da aldea, vanse a vivir a Cerdedo no concello de Muíños, e alí siguen ca súa vida. Pero o que sabemos é que era unha zona conflictiva até que se lle deu autogoberno para rexir os seus destinos. En ese momento, no momento en que existiu unha autoridade clara e un autogoberno, a situación pois mudou, fíxose diferente, non? E iso pois é algo a ter en conta tamén, que ao mellor cando se aposta pola autonomía as cousas funcionan, non? E por darlle, por acreditar nos espazos pequenos, non, para que algo funcione non ten por que ser grande, que isto é outra das grandes crenzas dos nosos tempos. Canto máis grande sexa un país, máis rico. Pois non, os países máis ricos de Europa son os máis pequenos. Unha cousa moi curiosa, e máis desenvoltos e con máis benestar. No caso do Couto Mixto, o benestar era pouco, vivíase en casas, como diría Pedro González de Ulloa na súa propia biografía, afumadas, pero vivíase. É dicir, en aquela época Galicia tampouco era unha, digamos, un paraíso económico, pero a xente, máis ou menos no Couto Mixto, pois alén de mal vivir da agricultura, pois tiña outras ferramentas e outros ámbitos aos que dedicarse, nos que facer a súa vida económica. Tiña aquí anotada unha pregunta que é xusto que deixaban no Instagram tamén, e que xa che vou facer, que é se o Couto Mixto, no caso de existir, de seguir a existir, de non desaparecer, non se podería ser na actualidade, pois, a Andorra, digamos, entre Galiza e Portugal. É complexo que existira o Couto Mixto na actualidade. A ver, aquí entra a miña opinión como observador da realidade, non como historiador, non? Porque non se pode facer historia do futuro, pero no caso de existir, eu penso que o Couto Mixto se había parecer máis ao Valle de Arán que a Andorra. Por qué? Porque os vínculos con ambas as dúas coroas eran cos dous países eran moi fortes, pero a destrución do Couto Mixto dáse porque os países que o rodean son países pobres. Andorra, nun determinado momento, sae adiante ou logra, digamos, repoñer a súa soberanía, a súa independencia, que é unha palabra que me gusta máis que soberanía. Soberanía, efectivamente, o Couto Mixto non era independente, era interdependente, pero nesa interdependencia exercía o seu autogoberno, non? Pois Andorra logra manterse autónoma grazas a que as elites catalanas e francesas que tiñan competencias na zona defenden esa soberanía. Delfín Modesto Brandón, no momento en que o Couto Mixto entra en crise, entra en serio risco de desaparecer até que desaparece, políticamente conmina as autoridades, os presidentes da Diputación de Ourense, ao bispo, etcétera, etcétera, conmina as autoridades a defender o Couto Mixto. As autoridades non responden, pero non teñen ningún incentivo económico para facelo. Si o Couto Mixto estuvera entre Suiza e Alemaña, posiblemente o Couto Mixto seguira existindo. Como lle tocou, desgrazadamente, estar entre dous países pobres, pois a xente caeu nese risco de pensar, bueno, cos grandes vainos ir mellor que cos pequenos. E a pesar de que a xente pois era rebelde, bueno, tiña as súas conviccións, pois ao final o poder do Estado nun país descapitalizado e sin élites, pois acabou por exercer o seu peso esmagante e esmagou o Couto Mixto. Pero aquí estamos hoxe, non? Coas ferramentas que nos dá a cultura e a divulgación, reivindicando, non só culturalmente, que eso é relativamente sinxelo, sino políticamente, o que é o Couto Mixto. É dicir, a min paréceme algo inxusto que un tratado internacional lle suspenda a uns cidadáns o dereito a transmitirlle a nacionalidade aos seus fillos. No momento en que se firma o Tratado de Lisboa, O que pon fronteira entre Galicia e Portugal e entre España e Portugal. Respétase que aqueles veciños do Couto Mixto que quixeran seguir sendo portugueses puideran inscribirse como tal no partido xudicial de Montalegre. E así o fixeron, según relata Eufemio de Castro Brandón, todos os veciños de Santiago de Rubiás. Pero establecíase unha cláusula que era que non lle poderían transmitir esa nacionalidade aos seus descendentes. Isto, evidentemente, é algo inaceptable desde unha perspectiva xurídica, que un nacional non lle poda transmitir a súa nacionalidade aos seus fillos. Polo tanto, hoxe, a reivindicación que seguimos facendo dende a iniciativa polo Couto Mixto, a reivindicación que xa fixo no seu momento García Mañá no Senado, e que eu quero hoxe aproveitar e animar a todo o mundo que nos está escoitando a que se faga eco, porque é unha inxustiza histórica que se nos furtara o dereito a ser cidadáns portugueses. A día de hoxe o Couto Mixto sigue tendo o seu futuro tanto no norte como no sur, e con el toda Galicia. Polo tanto, podría ser un exemplo de concordia e de futuro para unha raia que necesita un impulso. Non podemos só, tamén neste sentido, apostar de maneira hemipléxica, como digo sempre, por vertebrar a raia atlántica e por facer ouvidos xordos e facer como se non existira a raia seca. Ourense tras os montes tamén teñen dereito a desenvolverse. A cidade de Ourense, a vila de Celanova, a vila de Xinzo, os concellos pequenos, as cidades de Vilarreal, as vilas de Montealegre, de Cabezas de Basto, de Braganza, e de todas as aldeas e vilas dun lugar e do outro, temos dereito a ter un futuro. E para iso precisamos un compromiso de recoñecemento, de fomento, de diñeiro. Sin diñeiro non hai infraestructuras e non hai servizos. Cómpren infraestructuras, cómpre vertebrar Galicia e Portugal, porque é que non nos queda outro futuro. Ou nos xuntamos ou nos convertimos en periferia. E o que algúns queremos facer é convertir este espacio galego-portugués ou galaico nun centro. É dicir, queremos facer un territorio vertebrado, conectado, que aposte por as súas potencialidades económicas e culturais, e o Couto Mixto pode ser algo, é certo que representativo, pero cunha forza, os símbolos son importantes, as emocións son importantes, e non se pode facer o futuro sin contar ca historia. E por iso eu sempre fago esta apelación a que as autoridades e os políticos de todos os partidos miren, fiten cara á raia galego-portuguesa, vexan as potencialidades que temos e se nos recoñeza un dereito histórico que é moito máis vello que o propio Estado español, que é o dereito a ser nós súbditos do que no seu día foi o Reino de Portugal e hoxe cidadáns da República Portuguesa. É algo bastante racional, non estamos pedindo algo imposible e algo que eu creo que con moi pouquiña vontade política pode ser recoñecido, porque foi posible no caso de Extremadura, desa cidade que é Olivenza, que foi portuguesa no pasado, pasou a soberanía española, e o Estado español recoñeceulle a todos os oliventinos o dereito a seren portugueses, porque xenuinamente, culturalmente, sentíanse así, e aqueles que así o sentían tiñan dereito a selo, e nós sentímonos cultural, política e económicamente tamén, ademais de galegos e moi galegos, tamén portugueses. Por lo tanto, ese dereito a ser cidadáns portugueses eu creo que é a gran reivindicación que ten que facer a iniciativa polo Couto Mixto e que eu, de maneira representativa da vontade dos meus veciños e veciñas, pois quero trasladar hoxe a todos os que nos están oindo. E sobre isto tamén quero ligar xa no final un pouco pois, é certo que esta zona a día de hoxe non é allea, non, a esa sangría demográfica que hai en boa parte do territorio galego, pero tamén na provincia de Ourense, non? Entón, un pouco se ti pensas que hai xeitos de poder revertir iso, xa verás ti mellor que a min aproximadamente canta poboación hai a día de hoxe, pero se é posible revertilo e se precisamente estas potencialidades culturais, históricas, naturais e patrimonio, etcétera, poden servir tamén como un revulsivo para revitalizar a zona, non? Eu teño clarísimo e tiraría pedras sobre o meu tellado, sobre as miñas conviccións, se digo que a cultura é o motor da economía. Pero é que a cultura non só é o motor da economía, a cultura é o motor da política, é o motor da dinámica social, é dicir, do avance social, dos grandes cambios, das mudanzas. Sin cultura, en sentido moi extenso, non só me estou limitando á cultura elevada ou á cultura académica, a cultura social e histórica é a que move os pobos, a que crea ideas compartidas, a que crea proxectos en común. Por lo tanto, a reivindicación da cultura. É unha obrigación, é un goberno ou un político que non aposta pola cultura, como temos claros exemplos na nosa provincia co ínclito señor alcalde de Ourense, pois é un goberno que desgoberna e destroa, non? E destroe, destroza e non axuda a consolidar o futuro dun territorio. Por lo tanto, o primeiro paso é facer unha aposta decidida pola recuperación da nosa memoria histórica, da nosa cultura, do noso patrimonio e a súa dinamización. O segundo, é revertible se hai vontade política. Non é revertible a crise demográfica no Couto Mixto, que é máis grave que no contorno, hai que dicilo, si non temos infraestructuras. Non podemos vivir a un lugar no que tardamos en chegar unha eternidade. Non pode ser que dende Ourense cidade se tarde unha hora e media en chegar ao Couto Mixto. Evidentemente, porque eso non facilita, é dicir, a non conexión cos vilas, aldeas e cidades veciñas e con Portugal, con Montalegre, non facilita a conexión. Non pode ser que para ir do Couto Mixto a Montalegre haxa que ir antes a Baltar e facer todo tipo de carambolas porque as infraestructuras non teñen calidade. Polo tanto, as infraestructuras e o transporte público son fundamentais. En terceiro lugar, a cooperación transfronteiriza. Exemplos como os da Eurocidade, que aínda non deron todo de sí, pero van camiño de aproximarse a eso. Galiza ten que aplicar eso a nivel macro. Toda a fronteira ten que funcionar como unha gran eurorrexión, unha eurocomarca fronteiriza na que non exista a fronteira. Inda que hoxe os nosos políticos se esforzan en dicir que Portugal e a Galiza xa non teñen unha fronteira, non é certo. Cómpre tumbar a fronteira máis forte que existe, que é a psicolóxica. É dicir, mentres non tumbemos a fronteira é prioritario tumbar a fronteira psicolóxica, é moito máis importante eso que a fronteira económica, que a das infraestructuras e a lingüística. E para eso cómpre sentirnos irmãos de certo, é dicir, pertencentes a unha mesma comunidade. É dicir, o que aconteceu no Couto Mixto hai que extrapolalo a Galicia e ao norte de Portugal. E os nosos políticos teñen que deixar de ir a Portugal, os galegos, estou dicindo como se foran ao estranxeiro, a Porto, falando en castellano é algo surrealista. <laughs> Cando vexo ao presidente da Xunta ou algún conselleiro ir de visita ou un empresario ao Porto falando en castellano é algo surrealista, porque é un exercicio de supremacismo, non? Eu pertenzo a un gran imperio histórico que foi o Imperio Español e tú eres un pobre portugués. Ese é o que transmiten na e así, sin confianza, é imposible xerar dinámicas de colaboración. En segundo lugar, é necesario que nos convenzamos nós mesmos de que é o mesmo ir á Coruña dende Ourense que ir ao Porto. É dicir, estamos no mismo espazo e logo outro, algo moito máis importante inda que non queiramos, a única salvación económica, política e sociolóxica a nivel sociodemográfico que temos é facer desta eurorrexión, que constitúe unha sorte de Bélxica do sur de Europa, e a nivel xeográfico, unha realidade integrada. Si non estámonos condenando, incluído o resto de Portugal, a ser unha periferia de Madrid. Unha grande urbe que o devora todo, que atrae todas as forzas económicas, humanas e todos os recursos. Entonces, ou nos condenamos a emigrar ao estranxeiro ou a emigrar a Madrid. Polo tanto, necesitamos construír un novo concepto, que eu lle chamo concepto Galicia Norte de Portugal cidade única. Cómpre conectar a través de infraestructuras, e aí o tren ten un papel clave fundamental, conectar o norte de Portugal coa Galiza. E non só conectar Vigo con o Porto, estou dicindo tamén conectar Lugo con Ourense, conectar Ourense con Vilarreal e con Chaves, conectar Braga con Ourense, conectar Braga con Porto, Porto e crear un gran diamante galego, creo que lle chamaron así en Nós Televisión, é dicir, unha rede de comunicacións que cree un espacio de prosperidade neste espazo. Logo ha de vir todo, ha de vir a confluencia lingüística, que é evidente, ha de vir a confluencia económica, e seremos relevantes e teremos peso en Europa. É máis, desafiaremos os propios corsés que nos impón o Estado, os Estados, non o Estado, que, por certo, é unha institución na que eu particularmente non creo. Os Estados, é dicir, creo que están superados totalmente. Creo que temos que ir a novas comunidades políticas e temos que ser ambiciosos. Ademais, Galiza, Norte de Portugal, temos capacidade para ser un lugar no que se viva ben, no que haxa benestar, no que haxa dinamismo económico empresarial, etcétera, etcétera. Solo nos queda utilizar a cultura para convencer a xente de que si foi posible no pasado a pequeniña escala, moito máis será hoxe que temos autogoberno e que Galicia ten que darse conta de que ten autogoberno e o norte de Portugal, creo que moitos xa se están dando conta, como o alcalde do Porto, están a caer na conta de que é necesario crear unha eurorrexión, pero non nos papeis, sino Na economía e no día a día. E o couto mixto eu creo que é o camiño certo. Cónstame que o concelleiro de Cultura de Xinzo de Limia e a alcaldesa de Montalegre xe encetaron conversas para falar dunha eurocidade do Couto Mixto, Montalegre Xinzo, que tamén inclúa aos concellos de Calvos e Baltar. Paréceme unha gran noticia. Si son os nosos políticos dende a autonomía municipal, que é un gran valor polo que hai que apostar, si os concellos non teñen diñeiro, non poden facer política, non poden mellorar a vida da xente. Polo tanto, a autonomía municipal é outra das grandes. Sempre se fala, e todos os políticos se lles enche a boca falando de crise demográfica, da Galicia baleirada, de la España non sei que. Si non hai concellos ben financiados, os concellos non poden facer política para a xente. E eu que son veciño dun concello de 678 veciños, sei perfectamente que non se lle poden dar servizos aos veciños se os concellos non teñen un financiamento digno e xusto. Pero non para facer política do piche, para facer política sanitaria, para facer política cultural, para facer política de dinamización demográfica, facer unha política industrial que sexa compatible co medio e coas formas de vida do lugar, e non unha política industrial depredadora dos recursos e das formas de vida do territorio. Por tanto, a autonomía municipal é clave. Quen mellor coñece a realidade da súa aldea, da súa parroquia, do seu concello, que os veciños daquel lugar? E os veciños actualmente eu vexo, non é algo propio da raia, é algo propio de todo o país. Hai un gran desencanto ca política en xeral, pero sobre todo ca política municipal. A xente moitas veces vota por votar, ou incluso vota ocurrencias, como no caso de Ourense, non? Solucións estrambóticas. Vamos meter a pasta dos veciños e das veciñas en facer escaleiras mecánicas e ascensores, por poñer un exemplo, non? Se os veciños ven que hai outra forma de facer política, de manterlles un centro médico aberto, de manterlles un médico que os atenda, unha enfermeira, un enfermeiro que os atenda, de manter servizos a domicilio, axuda no fogar, e ven que se mellora a calidade, que vén xente nova a vivir ás aldeas, que hai oportunidades laborais, que se mellora a calidade de vida da xente, a xente creerá na política. Non lle podemos pedir á sociedade galega que acredite nunha idea de cambio sostida no nada ou no vacío. O cambio político en Galicia creo, humildemente, que chegará dende o pequeno cara ao maior, e dende a política local, e dende a autonomía municipal, e dende modelos de concello que funcionan, e hainos no país. A min ocúrreseme algún próximo, por exemplo, Verea, é un modelo de concello pequeno, rural, agrario, que recupera poboación, que medra. Eh? Pero bueno, tamén podíamos poñer outro exemplo de concello rural que funciona, doutro cor político, a Veiga, do Partido Popular, Verea do Bloque Nacionalista Galego. Son concellos que apostan pola autonomía municipal, que apostan polo emprego e polos servizos, e que son creativos, que fan política, que emprenden. Outro exemplo de concello punteiro nas relacións fronteirizas é Tomiño, Tomiño Vilanova de Cerveira. Ese modelo de cooperación que hai na raia húmida, na raia atlántica, hai que traelo cara á raia seca. Non podemos asumir o marco mental de que como xa estamos nunha crise demográfica, non temos arranxo ou non temos solución, e polo tanto hai que deixar que a cousa eu polo menos rebélome contra esa idea e por eso estamos hoxe aquí falando destas cousas. Moi interesante todo o que comentas, e xa para rematar, sí que che quería preguntar, pois eso, imagínate unha persoa que nos está a escoitar, que nunca estivo no Couto Mixto, que quere ir a visitar esa zona, pois que lle recomendarías ti que pode visitar alí por primeira vez? Pois dado que o centro de interpretación non está sempre aberto, aínda que si se fala con algúns veciños, pódense poñer en contacto con alguén que teña a chave, pódeselle abrir incluso a igrexa, ou incluso si me falan nas miñas redes, nalgún momento según a dispoñibilidade, porque, bueno, tamén teño a miña vida e o meu traballo, non? E non sempre estou alí, pero pódese arranxar a forma de que a xente poida visitar aquel lugar e aquel territorio. Eu, por suposto, primeiro que recomendo disfrutar da paisaxe, porque estamos a 900 metros de altura media, estamos na montaña, na fronteira, en un val de montaña de augas limpas e claras e montes moi altos de máis de 1000 metros. Por tanto, a paisaxe xa, só por ver esas paisaxes que ti coñeces, como nos visitaches, paga a pena chegarse ao Couto Mixto. A maiores, o Couto Mixto é un territorio que transmite historia paseando as súas rúas, as súas aldeas, visitando os seus templos románicos. Eu o que lle recomendaría é que visitaran, por suposto, a capital do Couto Mixto, a aldea de Santiago de Rubiás, visitaran o adro da igrexa, onde aínda está a bancada onde se reunían os homes de acordo, No centro verá a estatua de Delfín Modesto Brandón, o penúltimo xuiz do Couto Mixto, e contemplará un magnífico templo que foi construído entre os séculos XII e XVII, dedicado ao apóstol Santiago, vinculado moito coa lenda da batalla do Ourique, que os veciños do lugar sitúan no Val do Salas, na Telleira, unha zona cuxas areas arxilosas avermelladas pois lembran ao sangue mouro derramado nesa batalla entre o conde de Portugal e os musulmáns nesa batalla que lle deu orixe e que os ouvintes poden consultar, Batalla do Ourique. Os portugueses non a sitúan con claridade, hai historiadores portugueses que a sitúan no Alentexo, hai historiadores portugueses que a sitúan noutras rexións de Portugal. O certo é que os veciños do Couto Mixto sitúan a batalla do Ourique no Couto Mixto e dicen que o apóstol Santiago, que é patrón da aldea de Santiago de Rubiás, que está no altar maior subido no seu cabalo branco, foi o que auxiliou ao conde portugués e que logo dese auxilio divino de Deus foi o que lle deu dereito ao conde portugués a se autonomear rex, é dicir, princeps, rei de Portugal. E aí nace a xustificación teolóxica e política do orixe do reino de Portugal. Por lo tanto, esa igrexa eu creo que paga a pena si se pode entrar dentro e desfrutar dos magníficos retablos barrocos con influencia manuelina. Son uns retablos fermosos, é unha igrexa que está caendo a trozos, porque ninguén lle preocupa restaurala, é dicir, ningunha autoridade, eu fago un chamamento de novo, estou moi reivindicativo, pero tesme que permitir, dado que nos escoita moita xente, que sexa reivindicativo. A igrexa de Santiago de Rubiás está en perigo. Eu pídolle a todo o mundo que nos está oindo que tamén reivindique comigo que non só estamos salvando un templo, sino que tamén estamos salvando patrimonio histórico, estamos salvando o único edificio de todo Couto Mixto, bueno, xunto ás outras capelas, que era de todos os veciños, que o fixeron co pouquiño que iban aforrando, cos seus aforros, cos seus recursos. Por tanto, é un símbolo do esforzo dos nosos antepasados. E ademais é unha igrexa que alberga frescos do século XVI, frescos renacentistas, nos que aparecen representados os santos das aldeas veciñas. No corpo da igrexa os frescos tamén están debaixo das capas de cal. Ningún restaurador pode acceder a eles se non hai diñeiro para restaurar o templo e a igrexa. Polo tanto, fai falta que eu cónstame que a diócese de Ourense ten a intención de axudar, pero a restauración dun templo desa proporción necesita do auxilio da Consellería de Cultura e da Xunta de Galicia e das autoridades europeas. Polo tanto, eu volvo a dicir que estamos tirando séculos e séculos de historia ao lixo e que se están, mentres nalgún museo algún cadro está alí perfectamente preservado, este verdadeiro manifestación artística da cultura popular galega e portuguesa está a ser destruído pola humidade e polo paso do tempo. Polo tanto, solidaridade tamén coa arte. É dicir, cando visitemos un templo, sexamos conscientes de que estamos percorrendo, pisando unha obra artística. Polo tanto, que require do noso compromiso e do noso activismo. Sin pasado non hai futuro, e isto é fundamental telo claro. Tamén visitar as rúas, os distintos barrios das aldeas, por exemplo, no caso da miña, en Santiago, está composto de dous barrios principais, o Pereiro e Alén, e logo unha serie de barrios. Visitar tamén as rutas de montaña, as chamadas rutas do contrabando, o camiño de Cancelos, o camiño de Montalegre, os camiños que pasan por a Serra de Pena, que pagan moitísimo a pena facer, sexa a cabalo, sexa a pé, sexa en bicicleta, e disfrutar da foresta e da paisaxe. Tamén, por suposto, visitar as aldeas de Rubiás, que ten unha serie de monumentos nos que se lle recoñece a tarefa aos nosos antepasados, os labregos, placas conmemorativas, prazas, etcétera, e visitar tamén a aldea de Meaus. O certo é que ningún dos visitantes vai atopar unha aldea fundamentalmente distinta ao resto de aldeas galegas, pero sí que se vai atopar con un anaquiño do noso pasado que cómpre saber poñer en valor. Existe un centro de interpretación dedicado ao Parque Natural da Baixa Limia e Serra do Xurés e, en particular, esta porta do parque, a que está en Santiago de Rubiás, adscrita ao Concello de Calvos de Randín, está dedicado ao Couto Mixto. Por lo tanto, eu creo que paga tamén a pena visitar a que foi casa reitoral e que lle deu a cubilla aos párrocos do Couto Mixto, e logo, ao rematar esa visita ao Couto Mixto, recoméndolle a todos calzar as botas de trekking e facer a camiñata até Tourén, que son, creo que sobre uns 11 quilómetros, e paga moito a pena chegar á aldea de Tourén, visitala, ver como os portugueses sí que queren e coidan moito o noso patrimonio e lle dan, digo noso porque tamén o sentimos como noso, E lle dan ese cariño e ese aprezo tan importante. Tamén é moi interesante visitar os muiños, os fornos de tellado lousado de pedra granítica. É moi interesante ao rematar a visita tamén, si somos amantes da boa cociña, achegarnos a Montalegre e disfrutar dun bo bacallao á moda do norte, ou un bacallao á brás. En Montalegre visitar o castelo de Montalegre, que é unha construción fermosa da etapa medieval, e visitar o centro de interpretación do Barroso, que o padre Fontes fomentou, e no que se recolle todo o legado dos entroidos, das tradicións, da Noite das Bruxas. A Noite das Bruxas é unha festividade que celebran en Montalegre, que se celebraba tamén antigamente no Couto Mixto, que se deixou de celebrar, e celebrábase cando o venres caía a día 13. Cando caía a día 13, a xente vestía roupas pois homólogas ás do Samaín ou as do Halloween, non? De meigas, de trasnos, bueno, xoldra, festa, comida, baile e chanza entre os veciños e todo tipo de festividades. Eu creo que paga moito a pena visitala para respetar moito o legado e o patrimonio histórico, non para facer as cousas que fan outros políticos como o famoso Halloween de Ourense, que é unha copia burlona da Noite das Meigas ou Noite das Bruxas de Montalegre. Tamén, quen teña tempo e ganas, pode achegarse á aldea de Pitões das Xunias, que paga moito a pena, unha aldea de alta montaña, do lado portugués, e cunhas vistas magníficas da serra do Xurés, dos cinco cabezos do Xurés, das lendas de Santa Eufemia, etcétera, etcétera. É dicir, quen queira visitar cousas, procurando nas redes vai atopar un montón de información, e no caso de animarse a facelo vai a pasar unha xornada ou unhas xornadas en comuñón ca natureza e desfrutando deste patrimonio histórico e natural que temos os galegos e os portugueses. E ademais eu cando estiven fixen moito o que ti dicías, non? Lembro, eu non sei en que aldea foi, penso que na principal, que había nunha casa unha pedra que tiña unha simboloxía antiga, e agora non me sae o nome, bueno, estaba pensando agora, pero non me lembro, é unha casa na que Sí, hai unha das casas en Santiago de Rubiás, no coñecido como Camiño de Rubiás, Camiño do Cemiterio, que ten unha pedra gravada con unha inscripción que pon Ai de Lagai, ai de Portugal, que significa ainos de Galicia e ainos de Portugal, en modo abreviado. Está escrito en caligrafía procesal, enténdese bastante mal, hai que botar de interpretación. Había discusión entre algúns paleógrafos que dicían que podía ser unha lápida dunha tal Adela, outros dicían que puña ai de Lagal punto ai de Portugal, que o que quere dicir é que hai dun lado e máis hai doutro. Incluso algún historiador me dixo que podía ser unha indicación de que por alí pasara algún tipo de camiño relevante no pasado e que indicara pois a aldea, que naturaleza tiña, etcétera, etcétera. En todo caso, é moi difícil documentar unha pedra, isto é situala na historia, pero a pedra creo que paga a pena porque tampouco hai moitos casos. Hai máis casas que teñen inscripcións. En Meaus hai algunha botica que aínda conserva a letra gravada por dentro da pedra da porta, e hai unha serie de casas que teñen inscripcións. Claro, que pasa? Que hai que ser veciño do lugar para saber onde están as inscripcións. Pero sí, e hai moitas que se disimularon con números ou con decoracións, etcétera, etcétera. Pero esa, digamos, tradición de escribir o P mailo o G nas portas, pois permaneceu ao longo do tempo. E esa pedra é moi interesante, está en Santiago de Rubiás, no camiño que vai cara ao cemiterio. Se se lle pregunta a calquera veciño que ande por alí, indícao sin problema ningún. E xa, agora sí, para rematar, sí que preguntarche, non sei se tes en mente en algún momento pois todo isto que divulgas, que hoxe non é a primeira vez, non? E que das a coñecer sobre a historia do Couto Mixto, se en algún momento pois tes pensado tamén poder plasmalo todo nun libro, non? É algo que me din moito, que debería de facer un libro de corte divulgativo, sobre o Couto Mixto. É algo, escribir un libro leva moito tempo, sobre todo, bueno, depende do estilo do autor, pero é algo que leva moito tempo. Teño pensado facelo. O que acontece é que eu son un autor moito máis disperso no sentido que me gusta moito máis o xénero do artigo e da publicación específica, quizá por deformación académica, gústame afondar as cousas en fondura, non quedarme na superficie. Claro. E logo por humildade, que eu realmente son un historiador e un politólogo que fai historia contemporánea, non son especialista en historia medieval e moderna. Agora, encantaríame poder divulgar, é dicir, eu o que máis me presta é falar da miña terra. Eu, lamentablemente non herdei o vicio de sentirme acomplexado de onde son, ni nada por o estilo, polo tanto, estou moi orgulloso da miña terra e divulgala é un placer, o sea que non o descarto para nada. Si en algún momento algunha editorial se anima a editalo, que eso xa é traballo da editorial, pois estaría encantado de facer ese contributo, non? E que a xente se acercara á realidade do Couto Mixto, que, por certo, cada día xera máis interés non só na Galiza, sino moito máis aínda en Portugal. Os portugueses veñen alí moito máis interesados sobre a historia do Couto Mixto incluso que os galegos, que é algo moi curioso cando está en Galicia, non? Pois sí, pois estaremos atentos tamén a eso, si sae un libro adiante, e nada máis, bueno, eu estaba vendo aquí ahora, faríache moitas máis preguntas, pero bueno, tamén quero que sexa accesible para a xente que nos vai ver fora, escoitar fora do directo, non? Entón, recomendar tamén que se a xente quedou con algunha dúbida, algunha cuestión, non? Que tamén poden buscar, non? Que hai artigos, hai esa entrevista co Ferrado de máis 3 horas, e nada máis, pola miña parte, eso, pois agradecerte que estiveras hoxe aquí, a verdade é que foi un, como digo sempre, unha masterclass sobre o Couto Mixto, e que é unha historia moi interesante, non? Que, bueno, non é só que sexa pouco coñecida, que é algo que a xente, polo menos no noso país, non? Unha gran maioría da sociedade descoñece, non é sempre responsabilidade dela, non? Senón que tamén hai que poñer as ferramentas para poder dalo a coñecer, e, bueno, eu creo que tamén esta labor que fas axuda de algún xeito, non? A dalo a coñecer, entón, nada, agradecerte que viñeras por aquí e agradecerte tamén ese traballo. De logo que sí, eu creo, quédome cunha parte que dixeches, é fundamental o compromiso de dous mundos que ás veces parece que están que conviven ou se soportan, e deberían non só de convivir e soportarse, sino casarse ou fusionarse. O mundo da política e da cultura necesitan avanzar da mao. Non pode haber política de calidade sin cultura e non pode haber cultura sin política. Por lo tanto, é necesaria unha política cultural que aposte decididamente non polo couto mixto, sino pola vastísima cultura que temos neste país. E logo eu quédome cunha cita que dice que ninguén ama o seu país por ser grande, evidentemente o Couto Mixto non o é, pero casi todos amamos o noso país por ser noso. E o Couto Mixto é a miña pequena república, non? E polo tanto eu, como sempre digo, estou moi orgulloso de ser galego, pero sobre todo de ser mixto. Estou moi orgulloso da historia da miña terra e a miña obriga moral e ética é darlle a coñecer e divulgala entre todos, non? Non só a historia, senón tamén a mitoloxía, non? A imaxinación colectiva dun pobo e o sentimento polo noso e polas nosas raíces. Coa mesma paixón que os nosos veciños da Limia reivindican o seu entroido, a festa do esquecemento, ou co mesmo pulo que os trasmontanos reivindican tamén os seus entroidos e tradicións, eu quixera algún día que os arraianos reivindicáramos e os veciños de Calvos de Randín e de Baltar o noso couto mixto, non? A nosa pequena república e a república que foi dos nosos avós e bisavós. Polo tanto, nese camiño, agradecido e obrigado a vós por me ter dado a oportunidade de intervir hoxe e ser escoitado. Así que moitas grazas. Nada, graciñas a ti, seguiremos investigando, coñecen máis o Couto Mixto, ti dicías o dos entroidos. Seguro que o Couto Mixto, as súas aldeas tivo entroidos, lóxicamente, non iba a ser un sitio non alleo a iso. Tiveron, ademais vivíanse con moita intensidade os entroidos, o personaxe típico do entroido desas aldeas era o parroufeiro, ou farroupeiro, dependendo de quen o diga, pero parrouceiro é a forma máis habitual, que vestía dun modo similar a outros traxes dun lado e do outro da fronteira, con roupa vella, certo, con trapos de cores, con chocas, e tamén tapando a cara cunha tela e un sombreiro, á guisa que o fan os troteiros de Bande, pero de cores escuros, e que faldreaba nas mulleres, e que se metía coas persoas maiores, e que facía bromas no período do entroido, e que dinamizaba un pouco e alegráballe a vida a aquelas xentes, e que o franquismo levou por diante no ano 1963 coa prohibición do entroido. Foi a última vez que o parroufeiro saíu a correr o entroido polas rúas do Couto Mixto. Pero temos intención tamén, a pesar de que somos poucos, somos bos e escollidos, A intención de recuperarmos ese legado que foi o Entroido no Couto Mixto tamén. Pois así é, e nada, novamente eso, pois agradecerte, dicir que a xente tamén que mañá todo isto está subido nas nosas redes, déixoche marchar xa, e nada, seguimos en contacto para futuras conversas e colaboracións e, por suposto, animar tamén a xente a esa presentación da que falabas ao comezo desta entrevista. O mércores ás 7 na librería Cronopios. É un tema un pouco máis aburrido que o Couto Mixto, pero a quenes lle gusten os asuntos de pensamento político, de historia do pensamento e tamén de entendernos un poquiño mellor os galegos e como pensamos, pois coñecer a figura de Ramón Piñeiro creo que é importante porque nos explica moito do que é, do que foi e do que si, do que xa non é tanto o noso país, non? Pero eso tocará falar o mércores. Para min foi un placer. Botaría falando aquí toda a noite, nin sequera iría a cenar, pero o tempo apremia e, polo tanto, un gusto e vémonos cedo, cando queirades. Así será. Graciñas. Vémonos no Couto Mixto, por suposto. Ogallá que sí. Chao, chao, graciñas. Logo. Chao, chao. Chao, chao.